práctica saudable e deportiva en familia é o obxectivo do Día da Bici o vindeiro domingo dende as 11:30 da mañá na Praza da Veracruz. Esta edición facemos algún cambio. Vamos facer como 3 carreras diferentes por idades. A primeira para nenos pequenos vai a ser aquí dentro da Veracruz. A segunda baixamos por aquí hacia o parque, damos unha volta ao parque e ao chegar a Pote poden dar a volta, son sobre 4 km, para nenos xa medianos ou xente que quera volver canto antes. E a última, que vamos hasta Mesego e damos a volta, máis ou menos co mesmo recorrido de sempre, o que pasa que este ano quitamos a subida ao Chamoso, que se me queixaba moita xente, e quitámola e intentámola facer por ao redor da residencia de tempo libre. Unha actividade máis, dirixida tamén aos nenos pequenos, que tamén era algo tamén que nos faltaba, e pos adultos. Entonces, bueno, pues estamos intentando que a xente cada mes teña unha actividade que intente participar, que lles guste, que volvan a pedirnos outra vez para que volvamos a facer, que xa pasou este fin de semana que a xente nos decía, bueno, vamos a ver se facedes máis, que nos gustou moito, e, bueno, pois aí estaremos, intentaremos cooperar co Concello o máximo que poidamos, e que todo salga ben, e que haxa unha máxima participación este fin de semana, que o tempo nos axude tamén, e nada, e oxalá que a xente quede contenta, e que siga o seguinte ano, que haxa máis xente.